A Xunta estenderá a campaña de vacinación fronte á gripe e á Covid ata o 31 de xaneiro. O obxectivo é permitir que a poboación diana que aínda non se vacinou teña a oportunidade de facelo antes da chegada do pico de contaxios, tomando como base o labor de vixilancia epidemiolóxica realizada pola Consellería de Sanidade. O pico da gripe está previsto na semana do 20 ao 26 de xaneiro. Nestes momentos, o nivel de onda é baixo, con tendencia crecente, e a previsión é que continúe así durante a segunda e a terceira semana deste mes. As persoas pertencentes aos grupos de risco poden solicitar autocita a través da aplicación Sergas Móvil no apartado de campañas de promoción da saúde. No caso das persoas de 65 ou máis anos, ao redor do 75% xa se vacinou. Tamén poderán vacinarse ata o 31 de xaneiro o resto de grupos de risco. No caso de nenos e nenas de 6 a 59 meses, Galicia xa supera o 61% da cobertura. No caso do persoal sanitario, aproximadamente un 50% dos profesionais aínda non se vacinaron, polo que a Xunta fai un especial chamamento á protección deste colectivo. En canto ás embarazadas, máis do 36% vacinouse fronte á gripe. A vacina pode administrarse ata 6 meses despois do parto, mentres dure a campaña. As autoridades sanitarias lembran a súa importancia, xa que a vacinación materna reduce as hospitalizacións e visitas a urxencias en bebés menores de 6 meses. Por último, no que atinxe as persoas con inmunodepresión ou patoloxías respiratorias, este ano incluíuse ao persoal que traballa con menores de 6 anos como persoas de risco por estar especialmente exposto aos virus respiratorios.